Continuamos en Hoy por Hoy Vigo y en la entrevista dual de cada martes. Hoy queremos hablar de literatura, de cultura, de moitos aspectos que teñen que ver coa Axenda 2020 da nosa cultura. 70 anos de Galaxia, moito que celebrar e moito que traballar seguramente para toda a xente dunha das editoriais máis importantes xa non de Galicia, senón tamén do Estado e unha dos nosos transatlánticos culturais que hai que coidalo porque están as cousas como están. Francisco Castro, director xeral, que tal? Moi boas tardes. Moi boa tarde, un placer estar aquí como sempre, Jacobo. Grazas por estar con nós. 70 anos de Galaxia, que dende dentro, cando colledes toda a hemeroteca, revolvedes un pouco, removedes os papéis, sí. Que se lle pasa pola cabeza o director xeral. 70 anos e tal e como está a cousa, e tal e como sí. estivo. Bueno, o primeiro que se nos pasa pola cabeza o resto do equipo e a min é a grandeza desta historia, non? Hoxe en día que as cousas están como están, non están nin a metade complicadas que estaban no ano 1950. Claro. Estamos en pleno franquismo, a editorial é fundada por persoas, bueno, do mundo galeguista, que o réxime, aquel réxime sabía de sobra quen eran e que é o que había detrás dese intento de, bueno, teóricamente facer unha editorial, pero en realidade era a reagrupación dende un punto de vista cultural do Partido Galeguista. Entón, bueno, o primeiro que abralla é a historia, non? Ter aguantado tantísimo tempo editando só libros en lingua galega. E o fascinante que é que no 2020 pois sigamos aquí fieis, ademais, o espírito fundacional. A Editorial Galaxia fúndase o 25 de outubro, perdón, o 25 de xullo, Día de Galicia de 1950, nos baixos do Hotel Compostela. O que ali se fala e as liñas directrices que ali se marcan son as que nós seguimos. A min gustame moito lembrarlle a todo o mundo que a Editorial Galaxia, malia que ten esa fórmula xurídica de sociedade anónima, en realidade é unha empresa que nunca deu beneficios. Quero dicir, nunha empresa na que hai tantísimos accionistas como ten a Editorial Galaxia, o normal nunha empresa calquera, unha empresa textil, unha empresa de cámaras de televisión, unha empresa de zapatos, no que sexa, na automoción, o normal é a fin de ano repartir beneficios entre os accionistas. Na Editorial Galaxia nunca ninguén, un accionista, recibiu un céntimo de euro. É dicir, quen invista os seus cartos nese proxecto dentro do ano 50 e nas sucesivas ampliacións de capital que houve, etc., sabe que está traballando para un país. E iso é un luxo que todas as traballadoras e traballadores da editorial temos moi claro. Somos unha empresa, pero o noso xefe é un país, e ese país chamase Galicia. Eu digo sempre que hai libros que, aínda que soubésemos que nos van a deixar moitísimos cartos, a Editorial Galaxia non nos pode publicar, porque non está en altura literaria, porque non está en altura do proxecto Unhas 50 sombras de Grey, non podería estar no catálogo da Editorial Galaxia. E ao mesmo tempo a Editorial Galaxia vese obrigada a publicar ás veces textos que son extremadamente interesantes dende o punto de vista cultural, que son necesarios para o noso país, e o mellor o mercado pois non os recibe como nos gustaría, pero é a nosa obriga, como foi a nosa obriga a traducir o Ulises, como é a nosa obriga a ter unha colección de ensaio e ter ademais unha colección de ensaio feminista, como é a nosa obriga. E Carlos Casares isto entendeu moi ben, outro dos directores de Galaxia, facer bons produtos infantís para traballar o galego coas nenas e cos nenos, porque a situación do galego é terrible, non? Hai un mes a UNESCO lle manda un regalito á Xunta de Galicia moi duro, ¿no? Dicíndolle que teñen que variar as súas políticas no referido á promoción do galego. Entón, estamos perdendo falantes e para nós Galaxia ten tamén esa finalidade, non? Temos que loitar pola cultura, pero tamén porque son a mesma cousa a lingua de Galicia. Para iso é fundamental traballar cos nenos. Que son un pouco a mentalidade que tiñan que tedes todos os que pasades por os cargos de responsabilidade de Galaxia. E bendito romanticismo para nós, o que ben apuntabas agora, Francisco, o tema de estamos perdendo falantes. Ollo dentro, non de 2 anos, ollo dentro de 10 ou de 15. Claro. O que nos diferencia dos políticos é que os políticos son cortoplacistas, non? Eles teñen que mirar as decisións que toman, como lles vai influir isto nas seguintes eleccións. A Editorial Galaxia é un proxecto de país. De feito, soa moi rimbombante, como vou dicir, pero é así. Se temos que imaginar Galicia como
unha estructura arquitectónica, sen dúbida, unha das traves fundamentais, unha das vigas mestras do edificio é a Editorial Galaxia. Así foi concibida no ano 50 e así sigue sendo no 2020. E acábalo de expresar moi ben, Jacobo. A visión dos nosos fundadores no ano 50 é unha visión a longo prazo. Eran moi conscientes da situación da realidade política daquel momento. Estamos baixo un réximen fascista terrible no ano 50 e aparte nun momento dunha saúde vigorosa do réxime franquista, non nos anos 70 que xa ten unha contestación popular moi forte, ou nos anos 60 incluso, pero nos anos 50 esa contestación é moito máis complicada. E os fundadores da Editorial Galaxia ven a longo prazo. Plantan unha semente coa idea de que esa semente abrolle e dé aos seus froitos, non? E leva 70 anos dando froitos e, dende logo, que se Cunqueiro pedía 1000 primaveras máis para a lingua galega, nos pedimos polo menos 70 anos máis para a Editorial Galaxia. E pedimos, e eu como director xeral pido tamén, é un dos obxectivos para este ano, que cando 31 de decembro, ou uns días antes, me volvas a chamar, Jacobo, me estou aquí autoinvitando, a falar de como foron os 70 anos, poder dicir, cremos que conseguimos que as galegas e os galegos saiban o que é a Editorial Galaxia. E o digo con absoluta humildade. Queremos rematar o ano e que as galegas e os galegos saiban o luxo que é ter unha empresa cultural que traballa única e exclusivamente pola lingua e pola cultura do seu propio país. Sí, agora cousas que xa estamos afeitos e que damos por normais, non son tan normais. Aquí temos un exemplo xa non como director xeral, senón como autor, que un autor que escribe en galego, os seus libros se traduzan a outros idiomas, a outras linguas, que agora é moi normal, afortunadamente, empeza a ser máis normal, grazas a autores como Francisco Castro e outros moitos, pero para chegar a este punto no que estamos agora, houbo que traballar e petar moitas portas e levarse moitos paos. Claro. Levar moitos paos. E a día de hoxe, bueno, a situación é moito mellor, sen dúbida, como ben acabas de explicar, pero aínda é moi complicado, non? Aínda os que escribimos en galego seguimos escoitando de galegas e de galegos a pregunta de ti por que escribes en galego. Cando raro sería facelo en calquera outra lingua, non? Os ingleses escriben en inglés, os italianos en italiano, os franceses en francés, e os galegos pregúntannos que por que usamos a lingua do país. Os que educamos os nosos fillos en lingua galega non lo din moito, non? Estás no parque infantil, os meus xa son grandiños, non? Pero pasei horas e horas e horas nos parques infantís e cando te ven falando coa túa crianza, pois está unha pregunta que che fan, e na pregunta, ademais de extrañeza, ás veces hai un pouco de acusación tamén, non? Como lle estás facendo iso? Cando transmitir a propia cultura nunca pode ser un mal. Claro, o que estamos a ver agora con O que arde. Por exemplo, ¿no? Claro, se pode triunfar en Francia, en Italia, en Alemania, en Cataluña, en Madrid, en todos os sitios, cunha película en galego. Efectivamente. E que ten máis recoñecemento fora que en Galicia, curiosamente. Eso sempre é así, non? Pero aquí o interesante é que unha peli como O que arde, de Oliver Laxe, é premiada non por estar en galego, senón que é premiada porque é unha gran película. Gran película, claro. Que ademais está en galego, non? E isto é moi importante que se asimile, que en galego podemos facer absolutamente todo, no noso caso libros. Sí. 70 aniversario que como o vai plantexar e como ten xa un pouco no seu cronograma e na súa cabeza Francisco Castro? Bueno, pois é un ano moi intenso, non? Arrancamos o ano xa coas primeiras publicacións que xa están nas librerías e cun logotipo novo, un logotipo que fai referencia ao 70 aniversario, un logotipo que recorda, desde logo, porque eso é sagrado para nós, o logotipo que no seu momento deseña un dos nosos fundadores, Xaime Isla, pero que integra eses dous díxitos, ese 7 e ese 0, e logo un lema que é moi importante tamén, que di 70 anos con nós, coa tipografía de Castelao. Porque, ademais do 70 aniversario de Galaxia, este ano é o centenario da Xeración Nós. E este é outro dos obxectivos que temos, porque a Editorial Galaxia tamén é filla da Xeración Nós, é dicir, hai unha liña invisible, pero moi forte, que vai que atravesa as Irmandades da Fala, a Xeración Nós e a Fundación de Galaxia, non? Todo parte do mesmo proxecto de resistencia cultural. Entón, a meirande parte dos autores da Xeración Nós están no catálogo de Galaxia e, polo tanto, parte da celebración vai ser volver a publicar moitos dos textos clásicos da Xeración Nós. Imos comezar cunha antoloxía, obra de Patricia Arias Chachero e de Dolores Vilavedra, porque temos un pouco a sensación de que
sendo unha traxedia que moitas galegas e galegos non saiban da existencia da Editorial Galaxia, e digo en serio, non por ser eu o director, senón porque é un proxecto de país, é absolutamente tráxico que a mirande parte das galegas e galegos ignoren que hai 100 anos había unha xeración gloriosa de intelectuais que chamaban a atención de toda Europa, que non só estaban escribindo ficción, senón que estaban facendo antropoloxía, que estaban facendo estudos filolóxicos, que estaban facendo estudos históricos de primeirísimo nivel. Por lo tanto, esa parte da celebración. Logo, pois, bueno, haberá no mes de xullo, pero eu creo que en febreiro poderemos xa dar o calendario enteiro de celebracións, pero queremos facer un gran acto no mes de xullo, porque fundouse o 25 de xullo, non é casual que escolleran o Día de Galicia, está escollido con toda a intención, e faremos un gran acto civil, un gran acto cívico, aberto á sociedade, pois para celebrar que 70 anos despois seguimos aquí. En medio de todo isto, preparando Día das Letras Galegas, Claro. como non podería ser de outra forma, e os lanzamentos tamén, porque hai que Pois programar, hai que facer toda a programación Efectivamente. de lanzamentos nun editorial, que eso tamén leva o seu tempo. Pois sí, Francisco, claro. mira, precisamente esta mañá, xusto antes de salir cara aos estudios de Televigo e de Radio Vigo, entraba pola porta un dos compañeros do almacén, porque acababa de entrar xente da barreira de Ricardo Carballo Calero, non? É dicir, ainda non está nas librerías porque chegou esta mañá, pero en 2-3 días empezará a chegar. A semana pasada chegaba tamén a primeira das biografías, que este ano se van a publicar, obra de Enrique Rabuñal, que ademais de ser un importante intelectual galego, pois foi alumno de don Ricardo. Na nosa colección de letras galegas publicamos o título de Ricardo Carballo Calero, O Anxo da Terra. Vai haber moitas máis novidades, unha importantísima campaña escolar arredor da figura de Ricardo Carballo Calero. Entón, bueno, como ben dis, para as editoriais o ano, a figura da persoa homenaxeada é moi importante, pero para nós é crucial, porque Ricardo Carballo Calero foi tamén un home de Galaxia. Hai unha cantidade enorme de traballos seus na revista Grial, que é a revista editorial Galaxia, desde o ano 63, e foi unha persoa moi pegada a ese grupo fundacional e no principio traballou moitísimo para establecer esas bases sólidas do que hoxe é a Editorial Galaxia. Falabas agora precisamente dese traballo nas escolas para dar a coñecer pois precisamente a xente dos Día das Letras Galegas nos últimos anos, Francisco. Falabas antes de Carlos Casares, con ese traballo tamén da literatura infantil. Eso sempre o tiveches moi claro, non? Que esa liña había que potenciala. Sí, evidentemente. É dicir, non hai cultura que se sosteña se non falo de Editorial Galaxia. Non hai cultura que se sosteña se non traballamos as bases. É así, non? Por poñer un símil que a ti che vai gustar moito, canto agradeceríamos ao Celta que tivera unha cantera super potente gañando todos os títulos a nivel estatal, non? Igual as cousas pintaban distinto. Pois aquí é exactamente igual, non? É moi tráxico ver tantísima cativada Galicia que sinte o galego casi como un idioma alleo, que non distingue entre o inglés e o que les chaman el gallego, o sea, son asignaturas en máis, non? Entón, a Editorial Galaxia fúndase como un exercicio de optimismo. Aquelas persoas que no ano 50 se reúnen, poñen os seus cartiños, que podían aproveitar para facerse unha casa nunha finca e deciden montar a Editorial Galaxia, sen dúbida estaban imbuídos por un gran optimismo, e ese optimismo témolo nós. E o optimismo é o que nos leva a traballar coa infancia. Eu sempre digo que temos que facer os mellores libros do mundo para os pequechos. Eu creo que calquera pai, calquera nai que visite unha libraría vexa que os libros que facemos as editoriais galegas non son nós, senón tamén o resto, Xerais, Calandraca, etc. Son libros infantís dunha altísima calidade. E vou á Feira de Bolonia, irei agora a finais de marzo, primeiros de abril, que é a gran feira mundial do libro infantil e juvenil, e vexo con orgullo que os libros que facemos na Editorial Galaxia non desmerecen para nada os que se fan noutras latitudes lingüísticas, non? Entón, eso para nós é absolutamente crucial, por suposto. Aspectos importantes, claro, estamos no 70 aniversario, estamos falando de Editorial Galaxia, falando tamén da sociedade, dende as administracións. Galaxia síntese recoñecida o suficiente por parte das administracións? En este ano que é fundamental tamén que teñan esa capacidade de ter un guiño e de impulsar, de apoiar todo o que sexa tamén a súa memoria. Direi dúas cousas, Jacobo. Eu creo que non hai empresa cultural galega que pudera responder á pregunta "estades atendidos pola administración?" afirmativamente. Eu creo que ningunha, non é unha cousa nosa. Eu creo que
a administración galega ten moitísimo máis que facer pola cultura galega, moitísimo. O respecto de o caso concreto noso, bueno, entregáronse a semana pasada os premios da cultura galega na cidade de Vigo e o presidente Alberto Núñez Feijóo no seu discurso dixo que unhas cousas grandes que ian pasar este ano era o 70 aniversario da Editorial Galaxia. Bueno, queremos convencernos de que non é unha frase feita e que, polo tanto, vamos a poder contar con esa complicidade que, como digo sempre, que teño un micro diante, non é algo que nos pidamos pola nosa cara bonita. Gústame moito lembrarlle a todo o mundo que pagamos impostos e que con eses impostos hai que facer carreteiras, hai que poñer unha noria fermosa para celebrar o Nadal, pero tamén hai que gastarse cartos na cultura. Sí, porque iso ao final tamén é facer país, claro, promover a nosa cultura. E é un ben democrático, é dicir, claro, é unha obviedade o que vou dicir, pero unha sociedade culta é moito mellor que unha sociedade inculta, unha sociedade lectora é mellor que unha sociedade inculta. É que, por exemplo, inculta. pode haber un xacobeo cultural, non sei, Francisco, claro, como vestí, pero falamos que é moi importante, os xacobeos, os camiños, pero claro, pode haber tamén un xacobeo cultural con esa revolución cultural. Outro día nos premios da cultura galega falábase da Galicia e do Vigo da movida. Pois agora temos tamén unha movida, valga a expresión cultural, moi potente como para non coidala, non? Evidentemente. E mostrala. Sí, é que aparte, a ver, é obvio que o xacobeo é parte da nosa cultura, é unha parte importantísima, non? Pero hai moitas máis cousas que o xacobeo. Eu, dende logo, que valoro moi positivamente todo o que se está facendo para espallar o camiño, pon a Galicia no mapa do mundo, etcétera, etcétera. Son vulgaridades casi o que estou dicindo, non? Pero este país ten moitas máis cousas que o xacobeo, ten moitísimas máis. E é a obriga da administración autonómica, da administración local, das deputacións, entender que hai moito máis que algo que ás veces vémolo e parece máis unha cuestión turística que unha cuestión cultural. Sí. Porque temos incluso obras literarias traducidas a moitísimos idiomas, a moitísimas linguas, que se levan ao cine tamén moitas desas obras literarias, películas galardonadas en Cannes, en Francia, en festivais internacionais feitas aquí, o audiovisual, a literatura, ti que formas parte tamén delas, que non sei, están un pouquiño nun segundo plano, nunha segunda división cando poden presumir moitas delas de estar na Champions, curiosamente, non? Curiosamente é a pescada que morde na cola, non? Eu dicías antes, tiene unha das anteriores preguntas. Ao final resulta que nos decatamos da potencia que ten todo iso cando recibe un galardón fora, non? Hai moita xente que descubre agora o audiovisual galego porque hai unha serie que está arrasando en Netflix. Entón, como está arrasando en Netflix, de repente decimos, que resulta que aquí hai audiovisual, ou o que está pasando, e que é unha maravilla que pase, coa película de Oliver Laxe, non? De repente ten un premio en Cannes de Francia, tamén, que é o malo, o bo é o noso. Efectivamente, o festival importante, o que está aí preto de Porriño, non? Con todo o cariño este comentario, por suposto. E entón, de súpeto, parece que en Galicia se fai cine, non? Galicia levase facendo cine moitísimo, hai 30 anos xa da estrea de Sempre Sonxa, de Urco e de Continental, precisamente na cidade de Vigo, non? O sea, levamos 3 décadas facendo cine, levamos 70 anos cunha empresa editorial como é Galaxia. Entón, moitas veces necesitamos que se nos axude a que se coñeza. Cando eu tomei posesión como director xeral, viñeron moitas entrevistas e alguén preguntábame que o que ti lle pides á administración. E eu sempre digo que máis que axudas o que necesitamos é simplemente que se nos axude a que se entenda o que estamos facendo, a que se coñeza o que estamos facendo, non? Pensa en fenómenos maravillosos como Domingo Villar, ¿no? Que temos a sorte de ter na editorial Galaxia. Editamos 10.000 libros na primeira edición, 10.000, que se di moi rápido, 10.000, e dúrannos 2 meses e pico. Bueno, pois eso é un fenómeno que non hai escritora ni escritor, non existe en lingua española neste momento que poida compararse con iso, non? Entón, bueno, nós presumimos, somos os seus editores, pero o resto do país tamén debería presumir. Claro, eso é o importante. Esa é a cuestión, non? Entón, bueno, é o famoso autonoxio que explicou Castelao. Sentimos como vergonza, hai xente que ten vergonza de ter acento galego. Non, hai acento catalán, hai acento de Valladolid, e incluso de Valladolid, mal pronunciado, e hai acento galego, e dentro de Galicia hai unha Cheadeles. No debate de investidura, este é un comentario curioso, Pedro Sánchez, Pablo Casado, Pablo Iglesias, Valladolid, Madrid, La Verdad,
Sí, efectivamente. Rematado en Z. O sea, claro, non pronunciaban nada ben, non? Esta é unha reflexión interesante tamén para toda esa xente que nos escoita e que di que non fala galego porque non sabe. Si, todo o mundo que se cría en Galicia sabe falar galego. Porque se facemos esa reflexión de non falo galego porque non sei, pois probablemente teríamos que decir, pois non vou falar en nada porque no caso concreto de Galicia falamos un castelán dubidoso, non? Sí. A min pásame cando os meus libros son traducidos ao castelán, de súpeto empezo a ver tempos compostos por todas partes, léome a min mesmo en alto e digo, isto é moi raro, non entendo absolutamente nada, porque cando falamos en castelán aquí, pois non sabemos poñer un tempo composto en ningún sitio, non? E logo xa os de Vigo non sabemos distinguir entre ver e mirar, non? Que é unha das nosas particularidades. Dentro dese boom literario, falábamos de Domingo Villar, tamén hai ese subxénero literario no que tamén está Francisco Castro, da novela negra viguesa, o subxénero literario que tamén é para estar moi orgulloso e ver, xa ademais de decir que ben que se fala de Vigo, que ben que se fan libros con Vigo tamén como un protagonista, non, que ben ter a cracks da literatura que están facendo éxitos e que están tendo éxito en toda España e que son de aquí, que son claro que sí. veciños nosos e que de vez en cando facedes roteiros literarios para mostrarnos con moito éxito, cousas ademais curiosas das nosas rúas e da nosa cidade que non coñecíamos. Eso tamén é para ter en conta, ¿no? Eu creo que sí, e creo que é un fenómeno que hai que ver a maneira de explotalo culturalmente, non? Claro. É certo que hai xente que ven a Vigo a seguir os pasos de Leo Caldas. Leo Caldas é o personaxe de Domingo Villar, non? O que comentabas dos roteiros, de cando en vez, algúns escritores, pois o Concello nos pide un roteiro que teña que ver cos escenarios das nosas novelas. O último que eu dei, que foi hai un mes e pico, alrededor da miña novela Tes atas 10, que publicamos en Galaxia, era un sábado que caían chuzos de punta. De feito, eu pensaba, bueno, non vai a aparecer ninguén. Había 67 persoas que leran a novela, 67 adultos e adultas que un sábado pola mañá percorreron parte dos escenarios, porque non todos, porque hai parte que transcurre fora de Vigo, pero parte dos escenarios da miña novela. Está a obra de Domingo Villar, está a obra de Pedro Feijó en Xerais, está a obra de Beto Luaces, xa que me citas, pues está a miña propia obra. E eu creo que hai que empezar a ser conscientes xa non só de que existe ese fenómeno, que xa dentro das bibliotecas galegas ten a súa propia etiqueta, hai un subxénero aí que é novela negra viguesa, sino que temos que, creo que como cidade, temos que ver como incardinamos isto e o convertimos nun valor noso. Sí, valor noso, apoialo, que tamén é moi importante. Francisco Castro, director xeral de Galaxia, moitísimas grazas. Bo ano 2020-70 para Galaxia, para toda a xente que fixo posible precisamente que estemos agora celebrando ese 70 aniversario e vendo de cara ao futuro, que iso é tamén de agradecer que o director xeral actual de Galaxia este xa plantexando traballo, pensando nas vindeiras xeracións. Moitísimas grazas por estar con nós e bo ano. Pois bo ano tamén para vos e, como sempre, grazas por convidarme a estar aquí, donde sempre estou moi a gusto. Facemos un alto e de seguida regresamos na radio, na tele, ata vindeira semana. Ata agora.